Punto final o control. Punto final o medio. Punto final o acoso. Punto final a explotación sexual. Punto final a violencia económica. Punto final ao maltrato. Punto final ao machismo. Digamos non. Poñamos entre todos e todas punto final á violencia de xénero. Punto final ao control. Punto final o medio. Punto final o acoso. Punto final a explotación sexual. Punto final a violencia económica. Punto final ao maltrato. Punto final ao machismo. Digamos non. Poñamos entre todos e todas punto final á violencia de xénero.
Punto final ao control. Punto final ao medo. Punto final ao acoso. Punto final á explotación sexual. Punto final á violencia económica. Punto final ao maltrato. Punto final ao machismo. Digamos non. Poñamos entre todos e todas punto final á violencia de xénero.